Moi boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Debería ser programa 70, como me gustan os programas con cifra redonda, os 60, 70, 50. Programa 70 xa desta quinta tempada. Neste mes de maio, que os estou repetindo cada mes, pero que está sendo, de verdad, sobre todo este 2026, un mes moi guapo, con moita xente que ven nova, con uns cuantos proxectos que están repetindo, e sobre todo cunha variedade musical, estilística, de voces, de todo, que está sendo absolutamente maravilloso. E hoxe, especialmente das conversas que máis me gustan, porque é certo que despois desta conversa van a vir por sexta vez, creo que é, de Rapans van a estar por aquí, me mola falar con eles, pasan por aquí Dios que te criu, pasou por aquí Antía Muiño, son conversas Luis Fercán, son conversas que as disfruto moitísimo, molan moito porque son xente con moito percorrido, pero cando pasan cosas como a de hoxe, a quen temos é alguén que está iniciando o seu proxecto musical, que está presentando as súas credenciais, sabedes que a min é algo que me gusta moito porque, non sei, gustame escoitar, coñecer un pouco esas inquietudes ao principio, coñecer tamén un pouco, saber esa ingenuidade que teñen de que todo vai ser bonito na música a veces, e pois igual é un pouco jodido, ainda que creo que neste caso creo que xa algo sabe, pero bueno, que me mola, non? Saber un pouco os comezos, e ademais neste caso é alguén que ven, bueno, un pouco apadrinada, madrinada, se se pode dicir, recomendada tamén por xente que quero moito, como Héctor, miña querida Mai de Platerías tamén recomenda moitísimo a súa música, o seu proxecto, puxo aí a canción un montón de veces aí en historias. Entón, bueno, se polo medio está esta xente que tamén recomenda, pois claro, era obligatorio, cumplindo todo isto, que hoxe xente teñamos aquí con nos a Nuntia. Que tal, como estamos? Moi boas. Moi ben, moi boas. Por aquí, todo ben. Era obligatorio, como digo, traerte porque a mí me gusta coñecer os proxectos cando damos os primeiros pasos, me gusta ver como comeza a cousa e como nomeaba eu a Héctor, nomeaba a Mai que recomendaran a túa música tamén, entón, claro, se le recomendan, pois eu non podo facer outra cousa que traerte por aquí. Que ben, que ben rodearse así de xente pois que tamén me recomende e tal. A verdade é que traballei cos dous e estou moi contenta. Ambos participan no meu proxecto, o sea que... Falaremos deles aí moito en profundidade, falaremos do que participan, pero sempre coñeceremos o que ti faz, pero isto é o bonito, non? Da música, porque hai cosas moi boas, hai cosas malas, pero ir coñecendo xa xente polo camiño, xente que participa, non só que te apoie musicalmente, que te aporte musicalmente, senón que te aporta seguro a hora de romperte a cabeza con cousas que facer, romperte a cabeza coas cousas que igual non van ben, pero saber que estes aí a xente que te entende. Sí, sí, é o máis bonito, eu creo. Aparte de conectar coa xente que ao final, co público que me escoita, tamén a facer rede entre músicos creo que é super importante e moi gratificante, sí. Pero claro, eu dicía, proxecto que está comezando, primeiros pasos, primeira canción publicada, ven aí outra en moi poquinhos días, pero claro, vouche facer, isto é unha cousa boa de poder traer a xente que estades aí dando os vosos primeiros pasos, as vosas primeiras entrevistas, que é facer a pregunta que máis odio do mundo, pero que nesta tempada me gusta moito facela, que é quen é Nuntia? Como te Guau! presentarías? Que é a peor pregunta que che van a facer oxalá dentro de moitos anos, porque van a seguir facéndoa. E é a peor pregunta de verdad que se pode facer, para min non sei por que este ano me apetece soltala. Vale, vou intentar contestar o mellor posible. Vale, Nuntia é o meu proxecto máis persoal. Eu son María Ferregón, estou inmersa en outros moitos proxectos musicais, pero poderíase decir que este é o meu proxecto máis persoal, no que falo de experiencias que poden ser incómodas, poden resultar dolorosas incluso, pero é un proxecto no que decidín mostrarme vulnerable e falar pois destas cousas que son incómodas e dolorosas, porque eu creo que mostrarme desta maneira non me fai débil, senón que é unha maneira moi poderosa de transformar experiencias persoais en algo que me permite conectar cos demais, co público, demais. Creo que podría resumirse así.
en algo que me permite transformar emocións en conexión con persoas. Wow. Sí. Moi boa explicación, eh? Creo De que feito, o nome Nuntia significa portavoz en latín. anda. De aí ven o meu nome, de aí ven un pouco a idea do proxecto. De contar cosas, de conectar, de eso. Mira, ten que, o sea, como tomaste esa decisión de dar este paso? Porque claro, ti participas en outros proxectos como dis, sempre. Claro, esto que comento sempre o digo como persona que non participa en proxectos musicales, que o ve todo dende fora. Creo que é moito máis sinxelo, pois ser a baixista de un grupo, ser a batería de un grupo, ser a guitarra, ten as súas cousas ter un grupo, tal, pero sempre podes escudarte un poquinho máis, estar un poquinho, non tanto oculta, pero igual non ter, bueno, a necesidade ou o problema en riba de ter que tomar decisións, claro, é relativamente máis fácil. Pero dar este paso, e a máis neste caso como a fastí, non? Porque, como dis, para contar as túas cousas, para abrirte, para que as túas experiencias poidan servir a outras personas, por que o tomar esta decisión? Porque viña dunha moi mala etapa persoal, sinceramente. Pasei unha moi mala etapa persoal e pensei que tiña que facer algo con iso. O sea, tiña que transformalo en algo distinto. E o que máis me axuda sempre é o arte. De feito, a miña terapeuta díxome que podería axudarme, escribir, facer nova música, e realmente sí, axudoume un montón este proxecto, sobre todo. É moi gratificante ver que experiencias que han marcado tu vida de manera, se podría decir, negativa, de alguna manera, se transforman en algo que en outra cousa diferente e que incluso conecta eso con outras persoas. Escribironme moitas persoas dicíndome que se sentían moi identificadas e demais. É unha pasada, a verdade é unha pasada eso. Cando pasa eso, é unha pasada. E principalmente por eso, e tamén viña dun momento laboral un pouco inestable, dixen agora ou nunca. Ou sexa, teño que facelo agora. O sea, ves dun momento laboral inestable e decides poñerte Sí, nun proxecto musical co estable que é a música. sí, bueno, a verdade é que sí, eh? No, pero sí que é verdade, non? Que é aproveitar. Ao final, aproveitas esas cosas negativas que ten a vida, o laboral, a vida personal, que é moi complicado, e aproveitas en algo que che guste, en algo que che apaixone e que sirve, porque ao final, oye, yo dicía ahora de broma da estabilidade, que a música estable non é, porque é verdad Verdade. que non é estable, pero afrontando dentro do punto de vista, como estás afrontando ti, de que sirva como ese diario, como esa forma de o malo tentar transformarlo en cousa boa, sen dúbida, posiblemente sexa o mellor momento para iniciar todo. Sí, sí, sí. Aparte, é iso, como tamén estou últimamente en un montón de proxectos musicais, sí que he de dicir que agora estou intentando profesionalizarlo. É dicir, acabo de facerme autónoma, de feito, estou tocando con Héctor, con Monte da Pena, teño tamén grupos de versións, estou en Serpe tamén. Entón, ao estar en tantos proxectos, sí que é verdade que podo máis ou menos dicir que agora dedícome á música, pero é moi complicado, sí, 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 sí. O de Nuntia é máis algo que Un quería regalo, facer. non? Un regalo para ti. Sí, sí, tiña que facelo. A nivel persoal tiña que facelo. Sí, porque ao final, claro, tes esas cúmulo de circunstancias que eu creo que, polo que aquí, 260 e pico conversas ou 250 proxectos distintos que pasaron por aquí, todos coinciden en que moitas veces a hora de iniciar un proxecto non é cando igual, é no momento no que a túa cabeza di hai que facelo, porque despois vas a arrepentir e igual ahora empezas e, bueno, igual van cambiando cousas no futuro e tal, bueno, pero é como ou fago agora ou igual despois xa é máis complicado, claro. Sí, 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 eu quería imaginarme a mí aos 80 anos dicindo, mira, o fixen. O fixen, quizáis non saiu ben, ou sí, pero o fixen.
non quería arrepentirme Non de non quedarte con facelo. esa cousa de... Porque claro, aparte, eu imagino tamén unha cousa, porque claro, ti gustache a música, gustache crear, gustache escribir, gustache todo o proceso, claro. Tamén ten que ser, eu dicía, que é fácil estar nun grupo, pero ao mesmo tempo é complicado porque, claro, ti tocas con Héctor, de aí en Monte da Pena, tocas as súas cancións, poderás participar en cousas, pero ao final lea a súa obra en Serpe, ao ser, ahora que a máis o de estrés, me parece que hai cambios aí. Claro, é crear música entre varios e non podes crear o que ti queres ao 100%, podes crear cousas, pero non todo o que pasa pola túa mente se vai a poder adaptar a ningún dos moitos proxectos nos que podas estar participando. Sí, exacto. É moi distinto. O sea, ten cousas boas e cousas malas, porque ao final é certo que cando estás en un grupo, pois hai cousas que igual farías que non se fan, porque o resto non está de acordo, pero tamén é certo que tocar con outras persoas é increíble porque sempre aprendes un montón. Pero ao estar solas, sí que é verdade que enfréntaste a cousas como a exposición ti sola, pero tamén podes tomar decisións que só podes tomar sola, por dicirlo de alguna maneira. É moi diferente, ten cousas boas e malas. E depois o sanador da música, non? Que mismamente a túa terapeuta che diga faino porque che pode ou che vai vir guai. E isto é Sí, algo que creo que eu repito moito, é certo, pero a música é moi sanadora para os que escoitamos. Eu veño dunha etapa de sacar cancións, xente e discos que estou servíndome como esa salvación para non caer, pero claro, tamén é esa salvación para vos porque como dicías ti, transformas unha experiencia negativa en algo que non é que sexa bonito de por sí, porque estás falando de algo negativo, sí, pero claro, ao liberarte, ao poder envolvelo igual nun sonido máis festero ou un sonido que non é tan triste. E sobre todo que a xente, como dicías, che escriba, oye, es que me sinto identificado con esto, hostia, que pasada. é moi É unha forte. locura. Sí, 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 é unha locura. É que a música é moi sanadora, de verdade. Tanto para os creadores como para os que escoitan. Con todo, Mm. hai algún momento, porque isto sempre é a máxima dúbida que teño cando vos expoñedes a hora de contar as vosas cousas, e sobre todo cando xa non é que te expoñas a contalo, senón que explicas que é algo personal, aínda que, Mm. lóxicamente, nas cancións, bueno, hai un pouco de literatura, non está todo especificamente explicado, hai cousas que, bueno, se contan daquela maneira, lóxicamente, non? Mm. Pero non hai certo medo realmente a abrirte tanto, a que a xente Sí, poidas coñecer a túa vulnerabilidade. sí, totalmente. De feito, é o medo máis grande que tiña. Pero agora xa non, porque xa saiu e xa vin que está ben e non sei, creo que na música tes que estar tamén preparado para o que veña. E se o fas, o fas. Eu tiña claro que este era o momento e que o faría e xa se vería que pasaría. Pero sí que é certo que a exposición, e sobre todo cando falas de temas tan persoais, de experiencias que han marcado a túa vida e demais, é un momento de dicir, uf, a ver que pasa. A ver que pasa e tamén a nivel persoal como que te remove moito, sabes? Volves a recordar cousas tal, pero ao final, no meu caso, ao menos, foi moi boa experiencia. Como Sí, sí. é? Eu non pregunto moito pola composición dos temas, porque entendo que cada tema ten o seu proceso e as súas horas, hai temas que se compoñen, como a mí me contaron, en 2 horas, outros que tardas un mes, bueno, hai moitas cousas, pero claro, a hora de expoñerte, a hora de contar as túas experiencias, Mm. como se marca esa composición? É dicir, o planteas desde un punto de vista de, bueno, vou a contalo literal ou deixas que a túa mente que ese momento te explique como facelo, que igual non é tan literal, pero que sexa, bueno, a forma na que necesitas contalo. Puf, é difícil, responder isto, pero eu creo que no meu caso, por exemplo, falando do proceso compositivo, en xeral, como é a primeira, bueno, das primeiras veces que canto e compongo letras e tal, eu considérome máis instrumentista. Entón, moitas veces como que se me ven algo á cabeza ou algún riff de guitarra ou que sexa. Pero no caso desta canción, saiu da rabia, sinceramente. O sea, de feito, o estribillo e gran parte da canción
a escribín de camino a Vigo. Eu fixen un viaxe a Toulouse para ver unha amiga e tive unhas conversas con ela e tal, e coa miña parella tamén. Saiu da rabia de dicir, é que necesito contar esta merda, sabes? Necesito falar, necesito expresarme. Saiu así. Iba no coche, iba escribindo a letra e tal, e logo cheguei á miña casa e puxenme a tocar e saiu. E tamén he de dicir que Héctor axudoume moitísimo. O sea, na parte incluso compositiva tamén influíu moito, e tamén é gracias a él. A verdade que sí. Que guai, ahora que non me has a Héctor, xa non me amos antes, pero vamos a falar del. Joder, por aquí, a verdade que, claro, pasa xente, pouco antes que ti pasou, por exemplo, Callejo tamén a presentar Sí. o seu disco, Laura La Montaña tamén estivo por aquí, tamén falamos del, con Mai non falei del moito, pero tamén podría, non en la canle, fora de falei moito de Héctor. Joder, que guai a presencia dunha persona como a él, xa non só no que falaremos de produción ou tal, senón no que aporta, eh? Sí, é unha pasada. É que é moi bo músico, moi bo compositor, moi bo produtor. Eu tiño esa sensación, é que como que ten unha mente, non sei explicalo, o sea, tes que traballar con el para entendelo. No meu caso, a produción deste disco foi moi rápida, además. Como que conectamos moi ben, foi super rápida. De feito, creo que as maquetas como tal, ou do disco, fixémolo en 3 veces que quedamos, ou 2 veces, con todos os instrumentos xa pensados e tal. É unha locura. A verdade é que eu conectei moito a nivel persoal e tamén musical. Eu creo que está creando tamén como unha especie de rede de músicos. Eu coñecín a Callejo por el, a Laura La Montagne tamén, a Mai, a Ash Diz tamén. É genial que non sei, que a música é ser estas cousas, sabes? A máis está xerando, dame a sensación de un estilo propio en canto á produción, que eu te escoito el Templo, escoito a Callejo, escoito tal, son cousas distintas, pero ao mesmo tempo, como que se te paras a pensar ou paras a escoitar, diste, hostia, aquí hai ese toque Héctor, aí non sei, hai como, dame a sensación como que, bueno, empeza a ter a súa propia imaxe, que eso me parece maravilloso, porque ter un sonido que califiques como Héctor, pero ao mesmo tempo un sonido que non sexa similar en todos os artistas. Joder, aparte tengo unha cacharrada ali, que eu sempre que vexo as historias e demais, a cantidad de mierdas que ten ali, cuidado, eh. Sí, é moi loco, é moi loco. Como foi a chegar a él? Que foi primeiro? Hostia, claro, que foi primeiro o huevo la gallina, no, pero que foi primeiro? Traballar con él como productor ou empezar a colaborar con él no seu proxecto de Monte da Pena? Traballar con el como produtor. Foi o primeiro, sí. Eu o coñecín por uns amigos que non tiñan nada que ver coa música. No momento no que estaba compoñendo todas as cancións e tal, pensei en alguén, e foi Héctor, porque gustábame moito o que facía en Monte da Pena, e había escoitado outros proxectos que había grabado e tal, e gustoume moito. Quedei con el, nesto que estaba eu tocando a guitarra, díxome: tocas ben, gústame como tocas, tal. E logo, gramando con Pancho en Planta Sónica as guitarras e tal, Pancho lle dixo que podería, porque sabía que Héctor estaba buscando alguén máis para o seu directo. E Héctor díxolle que sí, que xa había pensado en min, tal. Lo preguntoume e eu evidentemente dixen que sí, porque mola un montón. O que fai, ademais, como levámonos tan ben, pois traballar así é moitísimo máis fácil e tal. Porque ti dicías antes que fixeste autónoma, o cal non sei, é que de verdad no teu caso hoxe creo que se tivese que poñerlle un titular a esta entrevista polo que levamos agora sería ou valentía ou locura,
porque Sí, lanzarse a música e ainda por riba facerse autónoma, sí, que claro, nos confundimos a xente, o público, ou incluso os artistas, o éxito, que o éxito, lógicamente, encher recintos, mm, ter miles e miles de millóns de ointes é un éxito, eso está claro, gañar cartos dun único proxecto está claro que é un éxito, pero poder máis ou menos ir vivindo da música, poder ir, se non vivir como tal, pois xa gañar o suficiente como para que a cousa vaya funcionando, como é o teu caso, proxecto personal, outras bandas, traballando en Monte da Pena, que, ostras, para alguén que ama a música, para alguén que lle gusta tocar, oxalá, seguro que queres que pues, este proxecto de Nuntia pues, poida chegar ao sí. máximo, lóxicamente, pero ten que Mm. sentirse como moi bonito, non? Vivir este punto no que, bueno, faste autónomo porque xa as cousas precisan facelo e estar participando en tantas cousas. Sí, a verdade é que outro día por primeira vez empecé a valoralo. Estaba precisamente ensayando con Héctor. E foi un momento no que estaba tocando o pad e dixen, boa, en verdade é unha pasada poder estar agora mesmo 100% coa música. Quero dicir, pois polas mañás fago as miñas rutinas de fago bastante deporte para estar, sobre todo para o directo que estoy preparando de Nuntia, que é bastante físico, pois estar preparada. A nivel de alimentación tamén estou sendo bastante consciente do que como e tal. Logo, pois, fago os meus estiramentos, os meus exercicios, tal, practico pois para Monte da Pena, para Serpe, para pois o de versións e tal, e polas tardes máis ben ensaio. É unha locura, ou seja, foi como, buah, es que loco, Hmm. que felicidade. O sea, para min realmente o éxito é poder estar tranquila facendo o que me gusta, non tanto gañar diñeiro non, iso non, porque iso tamén é certo que pode ser pasaxeiro. Quizáis un ano, dous funcione, quizáis máis, nunca se sabe, pero poder estar tranquila facendo o que me gusta é o éxito real, 100%. É que ao final eso está claro. Ahora, oxalá, lóxicamente, que o proxecto de Nuntia pois chegues ao máximo, É a cheguen moitos intención. concertos e demais, que eso, lóxicamente, ao final é unha cosa, cando fas algo é porque queres chegar ao máximo, Sí, non sí, sí, non fas a algo miña intención, para claro. estar aí abaixo, queres chegar, despois, se non chegas, bueno, pois adáptaste ao punto ou que sexa, pero faino. Pero é o que dis ti, ter a tranquilidade. Saber joder, é que acabas de explicar unha rutina que creo que moita xente mataría por poder Mataría. tela. Te levantas, fas o teu exercicio, as túas cousas, despois fas deste proxecto, fas deste outro, fas non sei que. Se igual hoxe tes que dedicarlle máis tempo a Nuntia, pois dedicalle menos tempo aos outros se se pode, tal, pero claro, solo música na túa vida. Sí. Que Por primeira vez, sí. Ou seja, creo que comecei fai un par de meses e está sendo precioso. O sea, sí que é certo que pois música non é só tocar. O seja, falábate de que estaba antes facendo rider e tal, pois, hai mil cousas que hai que facer cando tes así proxectos e sobre todo cando, entre comillas, lideras un proxecto, como no meu caso de Denuntia, pois tes que pensar no tema das redes sociais, no tema de cando publicar X cousas e tal, sobre todo no meu caso que tampouco estou non teño ningunha produtora, ningunha empresa detrás, por decirlo de alguna maneira. Totalmente o fago eu todo, coa axuda de xente, pero eu todo. Entón, ten moitas cousas, pero poder estar 100% agora na música Claro, é unha pasada. ademais ti valoras moito máis isto porque xa ves bueno, de outras experiencias, ves de saber o que é ter que compaginar música con outros traballos, Sí, coa vida, que de outra maneira. sí, Neste punto está todo eso negativo, porque non negativo, pero esas cousas que a xente non vemos, porque nos pensamos que realmente é todo compoñer, gravar, tocar, e eso claro. pode ser a un nivel moi alto, que cuidado, que ao nivel que a mellor a escena galega que pensamos que esa xente vive de genial, igual tampouco Ya. viven tan ben, a nivel xa top, pois Ballal, por exemplo, Ballal seguramente xa ten unha vida maravillosa, claro que sí,
pero ao nivel underground, mal chamado moitas veces emerxente, claro, ti estás sola. Tes axuda, Héctor te pode axudar, amigos te poden axudar, outra xente te pode aconsellar, pero claro, Nuntia é a túa jefa eres ti. Sí, Quen, sí, sí, quen non vai a, tiene un... quen vai a tener que aceptar que algo foi bo eres ti, quen vai a ter que aceptar que algo foi unha mala decisión eres ti, preparar Sí, todo é complicado eso que dicías, preparar o rider, estrategia de marketing, estrategia de gravar, cando publicar unha cousa, cando publicar a outra, hostia. sí. Sí que é certo que tamén é grazas ás persoas que me axudan, sobre todo a miña parella, é unha locura o que me axuda ela, ou seja, non podo explicalo, está a tope. Héctor tamén moitísimo, o meu pai, que grazas a él pude gravar o disco, porque claro, tamén é moito diñeiro gravar. eh, bueno, pues parte do que tiña ahorrado tamén tal, non sei, é loco, Que é loco, o... sí, Sí, sí. dime. Realmente eu creo que tocar como tal é moito menos, o sea, dedícolle moitísimo menos a tocar que ao resto de cousas. Ou seja, a planificar o tema do marketing, o tema de vídeos, fotos, tal, moitísimo máis tempo. Ou seja, estou moitísimo coordenador, realmente. Que eso é o problema que coincide moita xente, de ter unha discográfica, ter un sello e demais, non é tanto o feito de ter unha discográfica como tal, senón ter acceso a un equipo que che poida facer estas cousas, que ao final, Sí, claro, é como, "Buah, é que non sei que artista non saca canción, ou non sei que, ou incluso a calidade do que saca non é tan boa", claro, é que non é tan boa porque, como ti dicías agora, de 24 horas do día, se obviamos no teu caso o resto de cousas que faz, pero de 24 horas do día, o que dedicas a Nuntia, de compoñer, de gravar, de practicar, é unha cuarta parte e o resto é todo cousa que son Nuntia tamén, pero que non é música nin debería ser o máis importante no que terías que estar adicando tempo. exacto, exacto, é así, é a verdade. E máis, no meu caso, que son eu, como dixeche, son eu, entón todas as decisións, todo pasa por min, entón... Que de todo o que hai que facer, de todo o que hai que preparar, de todo o que hai detrás que o público non vemos, que é o que máis che sorprendeu en canto a que non esperabas que fose tan importante ou tan vital para o proxecto? Mm, eu creo que no meu caso é prepararse a nivel interpretativo. Vou explicarme. En outros proxectos nos que estou, tampouco considerei necesario meterme a nivel interpretativo demasiado, igual nas cancións, no directo tal, pero sí que é certo que con este proxecto, como é tan persoal e tal, quería facer algo diferente, e como eu son bastante tímida e tal, decidín apuntarme a clases de interpretación. Creo que é 100% necesario, a verdade. Preparar o directo ben e tal. Unha pasada, como a nivel interpretativo, el esfuerzo que tienes que pasar. Non sei explicalo, pero creo que tens que vivilo. E, Ou seja, enténdote perfectamente, enténdote un pouco, perfectamente non mm, porque non o fago nin o vivo, pero xustamente nunhas últimas conversas que tiven por aquí, unha delas foi para os valencianos Bernal, oh, que teñen, joder, o seu último disco me parece que tamén é un disco moi personal, é un disco que está de feito escrito e grabado mentras encanta. facían a xira, e eu preguntaballes un pouco o tema de como era subirse ao escenario e interpretar, meterse no papel de contar esas cancións, esas letras, de que ti agora estés feliz, pero teñes que contar ou cantar algo, pois que non é un momento feliz, porque ti agora estás contentísima, vaiche pasar, claro, subes a cantar nunha cousa que nada ten que ver ca felicidade. Explicaba un pouco
non me dicía que eles estaban metidos en clase de interpretación, pero dicíame que había que facer un exercicio de introspección, un exercicio de tentar volver a eses momentos e por lo menos no tempo Mm, da actuación vivilo tan intensamente, e me contaban de feito que acababan moitas veces a actuación e tan intensamente vivían todo que a actuación fora maravillosa, o público estaba a tope, fora unha cousa genial, pero se meteu tanto na merda que acababa o concerto e era como que non disfrutaba realmente do feito. Non entendo un poquinho por onde vais co mm. que dis. Sí, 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 totalmente. No meu caso, é máis ben bueno, sí que é certo que nunca din como tal o meu primeiro concerto de presentación máis alá de un acústico, que sí que fixen. Entón, tampouco vivín a experiencia de facer o directo diante do público e tal, pero sí que é certo que creo que no meu caso vai ser máis superar os nervios, apartalos e ser capaz de meterme no que quero transmitir, no que quero facer, se ven pode ser que non tanto nos momentos nos que pasei Hmm. por do que falo e tal, pero sí co que quero transmitir e tal, os nervios deixalos e tal, eu creo que é o máis complexo. Incluso nas propias clases de interpretación que están 100% orientadas ao meu proxecto, é complicado facer todo o show diante da miña profesora. Eu Non sei. non sei se é habitual ou eres o primeiro caso que xa supoño que máis xente igual o fai, non? Pero é a primeira vez que escoito que Mm, alguén, claro, a clases de canto se ve como sí, normal, clases de baile se ve como normal, clases para mellorar tocando un instrumento se ve como normal. Claro, o que nunca escoitara, nunca nadie me contara ou nunca lle vira a nadie nunha entrevista era falar desto, de meterse en clases de interpretación. sí, ao menos no meu caso, pode ser que sexa por min, porque son unha persona moi tímida e tal, pero que si non, non iba a poder. Ou seja, iba a facer shows e tal, pero non tal e como quero facelos. Hmm, claro. Creo que ao falar de algo tan persoal e tal, no meu caso foi necesaria unha persoa externa que axudarame a que me guiara máis ben en como expresalo tamén de forma corporal, porque ás veces ti crees que facendo algo tamén estás demostrando algo e non, E pode igual que é non, igual é o contrario. tal cual, tal cual. Entón, pois no meu caso ha sido genial. De feito, onte tiven a última clase de interpretación para o show e tal. Estive, estive estivo moi ben poder finalizar todo, cerrar o show e tal, foi unha experiencia tamén. Claro, é que nos eu te preguntaba por lo que supoñía contar as túas experiencias nas cancións, pero claro, subirse a un escenario non é tan fácil como parece, non é o mismo tamén subirte, pois eso, con Héctor, que estás ali detrás, tendo un papel máis secundario entre comillas, que non é igual a parte principal do show, nos outros proxectos, pois tamén o papel que sexa, pero claro, igual non é o principal, que claro, é que aquí te estás subindo ti, por moito que despois podes ir acompañada de X instrumentistas, Sí, ir acompañado do que sexa, pero claro, eres ti quen canta, eres ti quen se vai a mover por el escenario, ou non, eres ti quen vai a ter os ollos do público en ti, sí, que claro, a máis sendo unha persona tímida que ten que costar un pouquiño máis, e eu sempre valoro porque ás veces, poucas veces que subín ou falei diante de xente, ou aquí, isto é unha cámara, eu falo sin problema ningún, genial, maravilloso. Subí un par de veces a presentar cousas nun escenario con máis menos xente e tal, pero ostras, ver cara a cara ao público, sí, uf, tira, eh. sí. Eu creo que peor, ademais, en salas pequenas. Porque está máis cerca a xente, ves as caras todas e tal. Eu prefiro non mirar, pero agora estou aprendendo a facelo e xa notome de outra maneira tamén ao subirme ao escenario, comparándome
coa María de fai 2 anos, por exemplo. E é unha cousa boa en esta decisión ou en este de dar as clases e de como estás plantexando os primeiros pasos do proxecto, que vai un pouco en relación tamén a eso de tomarte a música como xa o teu medio de vida con todo o que estamos a falar, non? Pero que non é un proxecto máis isto. O sea, queda claro que non é simplemente que ti queiras cantar, contar as túas historias e hai casos, lóxicamente, de xente que fai música, quere contar cousas e máis. Pero isto non é para Non, nada non, unha cousa máis, para nada, para nada. É o meu proxecto. Estou a tope con isto. Mira, publicaches El Templo, ese primeiro Mm? sinxelo que a xente debaixo a miña cámara pode estar vendo a portada, pero se viene, pues como decías, disco, nova música, canción ben musiquita en breves, as túas redes van a estar na descripción, tanto YouTube como Spotify, para que a xente poida entrar a escutar a túa música e estar atento de todas as novidades. Contame o que se ven a partir de agora, que cousiñas van ir saindo. Pois moi pronto, moi pronto, sai un novo tema, neste caso en colaboración con Mai, que é a única colaboración que vai ter o meu disco, e outro adianto do disco que sairá a finais de ano, mediados finais de ano. E non digo máis. Non digas máis porque depois tamén se cambian cousas ou tal e hai que deixar aí Hai que as cousas, deixar. pero claro, eu vouche facer a pregunta que creo que é obligada neste momento, Mm? única colaboración. Por Sí. qué? Porque, o sea, non porque é a única, senón porque mai. Vale. A ver, realmente todas as cancións do álbum as escribín eu. Tiña que... Eu creo que a música, como é tanto de compartir e de conectar, tomei a decisión, tamén recomendou Héctor facelo, tiña toda a razón, de participar cunha segunda persoa con outro artista e tal, e sin duda a persoa que máis se encaixaba co son da canción, co proxecto, era ela. A min cántame como canta, tamén participou na composición ao final do tema e tal, é xenial, e que levámonos moi ben. Entón tamén nos coñecimos a raíz desta canción. Entón é moi guai tamén. Que bonito, porque claro, tamén é difícil, non? Que abrir a túa música a outras persoas, a outros artistas, para que canten, incluso para que toquen, porque ao final, sendo algo tan persoal, sendo algo con tanta historia detrás como é o teu caso, pero cando encontras a alguén que sí que encaixa, alguén que ti notas que non me está pervertindo o que ti faz, senón que incluso enriquece ou axuda a contalo de outra maneira, joder, ten que sentirse moi guai, Sí, é moi guai. E que aparte encaixaba super ben co tema. Co sentimento do tema e tal, non sei. Creo que era perfecta para ela. Pero máis alá de iso, sí que de dicir que como o proxecto vai tanto sobre compartir e tal, eu notome últimamente como a que colaboraría con moitísima xente, con moitísimos músicos, con moitísimos artistas, ou seja, tamén a portada foi feita por unha amiga, unha das miñas mellores amigas, que é Sara Farré, tamén liberdade absoluta para que facera o que quixera, axudoume un montón co concepto do disco, con concepto dos temas a nivel visual e tal. Logo o videoclip participei cun equipo de persoas increíbles, con Paula Pereira e tal, axudaronme un montón tamén, como a que teño esa perspectiva de liberdade de que interpreten o que queran dos temas e o transformen en algo que ao final é o que se dedican, sabes? Eu non teño tanta idea do tema dos videoclips e tal, pero eles sí, entón tamén lles di moita liberdade para eso. Creo que está guai tamén como respetar
o papel que ten cada un, igual que no caso da miña profesora de canto, que Patricia, coa profe de interpretación e tal, como que creo que está guai tamén, deixar que cada un interprete como queira e aprendes moito. É que creo que ao final, igual que nunha banda non importa tanto que os membros da banda sexan os que mellor toquen, senón que haxa unha boa Mm. relación entre eles. Creo que na produción, no videoclip como distín, na portada, en vestiario, en todas as cousas que poidan estar involucradas, sí que é verdade que, lóxicamente, ti tes unha idea de proxecto, a túa música ten que explicar ou ten que contar unhas cousas que ti queres que conte, e todo o que se faga, videoclip, produción, portadas e demais, teñen que ir un pouco acorde a eso, lóxicamente non se vai a facer algo que sexa completamente distinto, pero sí que haxe esa libertad deles, que eles respeten o que ti queres contar, porque ti tamén lle Mm. des un pouco de, oye, pois, veña, un pouco de cancha para que sexa máis enriquecido e non tan limitante. Sí, eu creo que sí, que ao final é que precisamente creo que este proxecto vai de compartir. Gústame velo como que sí que é certo que son eu a persoa que o lidera, pero precisamente como meu nome en Untia significa portavoz e tal, pois simplemente como un medio de transmitir cousas. Eu o vexo así. Pois, Gústame velo así. no, está guai porque aparte tamén penso, lóxicamente sen saber, pero que un proxecto que nace de historias tan duras, de cosas tan personales, de cosas tan complicadas, que pasa por querer contalas e polo liberador e sanador que pode ser eso. Que de repente vaya crecendo, vaya pasando cousiñas e que eso implique a outra xente que entra na túa vida, que te arropa, que te enriquece e que pasas de Mm. ao final creas algo da merda, de estar horrible, de que asco de todo, a que, hombre, eso sigue estando aí e la vida igual sigue sendo un poquito jodida, pero xa jodida con xente ao teu redor, con xente que te aporte, con xente que sabes que vai estar aí, co cal, mira, dice o éxito de poder vivir un pouco da música con tantas cousas como faz, éxito que algo que naceu de problemas estés xa rodeada de xente que Sí. como estás agora, eh? Sí, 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 é precioso. Para mí é o éxito real. Sobre todo estar eu contenta co que estou facendo e coa música que estou que estou compoñendo, que estou producindo, que estou grabando. Para mí é o éxito real. Xa logo que teñas 10.000 reproduccións, que vendas moitos concertos e tal, está moi ben, evidentemente, porque eso significa moitísimo traballo, Hmm. significa moitas cousas, 100%, pero eu o que busco é o outro, principalmente. O outro tamén, A ver, pero primeiro o primeiro. pois estaremos aí atentos a esa colaboración con Mai, con Platerías, que por certo, xente, se todo vai ben, non sei cando, pero antes de que acabe esta tempada, antes de que en xullo baixemos a persiana por verán e quizáis para abrirla con moitas novedades despois do verán, quizáis é probable, pero antes de que todo eso pase, vai vir por aquí, é máis que obligatorio, veu con Leria e ten que estar aquí como Platerías, porque ten que estar Claro. e vai a pasar. Xa falamos, non sei cando, pero vai a vir por aquí e teñolle moitas ganas, porque aparte do seu proxecto en solitario tamén ten unha pinta, vin outro día a súa presentación na Disfrutona, descanse en paz, Disfrutona de Lorzán, pobre que aí pechou, que cantas noites pasei por ali me cago na marsada, bueno, en fin. Pero vin a súa presentación con esos primeiras cancionciñas que ten feitas. Cuidadito tamén o que se ven por aí. A verdade é que estades salindo proxectos novos, pero estades presentando credenciais moi boas, Que ben. Está, Sí, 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 a mí encántame o que está sacando, tanto ela como Callejo tamén, como Laura Lamontagne, é que é unha pasada. O sea,
Encántame, encántame. E outras persoas tamén, fora do meu círculo agora, que parece que só falamos do círculo Pero, este, pero pero é que, a ver, é que realmente é como para non falar, o sea, mm, que está Ash tamén hai por aí, que non me sí, hablábamos sí, antes, sí. que isto é unha Guai. cosa que a mí me encanta, porque Héctor empezou, o sea, eu falei con Héctor por Lontreira e tal, pero empezou a colaborar conmigo aquí na Canle para falar de Eurovisión, cando as cousas non eran como ahora, que ahora de eso non hai que falalo, porque non hai que falalo, que creo que máis, mira, creo que se emiten estes días e habería que seguir facendo un boicot bastante grande, como teño aí detrás que se ve a bufanda de Palestina, que non está de máis por a miña parte, por lo menos, lembrarlo sempre que se poida, pero empezou aquí colaborando falando de Eurovisión, que facíamos aí directos e demais. Aí coñeceu a Ash, que non se coñecían antes, e a mí me encanta porque, lóxicamente non é por min, pero, claro, como vos ides xuntando todos que vou coñecendo, porque a Laura a coñecín individualmente xa fai tempo, e a Maia a coñezo por Leria xa fai tempo, pero de repente vexo que ides colaborando, que vai aparecendo máis no universo, aparece Laura, aparece Ash, aparece tal, e a min é unha cosa que me flipa e me encanta ver como van pasando esas cousas. Está super guai. Coñecer xente así que é genial. Sobre todo pola música e tal, non sei. Somos persoas que compartimos moitísimas aficións e tal, ou seja, a música, pero tamén é certo que ao final eu creo que se faz música tes algo de sensibilidade. E Sí, eso tamén fai que conectes mellor coas persoas e tal, non sei. sí. É moi guai. Mm. Mira, ti que nomeabas antes que unha cousa que estás facendo a que lle estás dedicando tempo é facer o Rider, que, Ah. claro, para que xe te digo Rider, que é o Rider? O rider técnico é, a ver se podo explicalo ben, pero é realmente un documento que ti envías á persoa que está no lugar no que vas a traballar para que sepa as necesidades que tes para o directo. Por exemplo, no meu caso, pois estou facendo agora o stage plot que lle chaman, que é como un dibuxiño do escenario e tal, pois añadindo se necesitamos monitores, se necesitamos cantos enchufes, tal, donde vai a guitarra, donde vai tal, máis ou menos. Que a ver, que eso a xente pode dirá, pero non fai falta, Totalmente. porque incluso aínda mandando eso a salas e festivales e recintos, aínda mandando eso, despois pasan cousas. Non digo nada mellor, pero sí. Non, xa o digo eu, xa pasa nada, xa o digo eu Sí. que Guau. aínda fai pouco vi un par de casos que tal, non podo dar datos, pero e despois falando coas persoas implicadas, contándolle tal, dicíame, no, se lle mandamos fai un mes que tiña que ser isto, chegamos aquí e non había nada e tivemos que tirar para diante, e é Sí, como, ai, joder, mil que veces, claro. que esa é a putada tamén dos artistas underground, dos artistas que sodes vos mismos. Un pouco o problema é que ti mandas cousas e en salas e festivales a xente non é consciente, porque moitas veces os que están ali pois nin saben do mundo, nin se preocupan e non valoran o que ides a facer, que claro, vos pedides cousas, facer cousas, e pois as condicións non son a veces as óptimas, e co problema que eso supón que é importante nomealo, sobre todo porque a xente entenda que moitas veces igual unha actuación é un pouco desastrosa, non porque quen está en riba do escenario non sepa facelo, senón porque as condicións nas que está tocando non son as máis óptimas. Claro, claro. É que hai cousas que tamén sí que é certo que eu entendo que eles tamén están a outras moitísimas cousas que nós non o vemos. Quero dicir, pois o levar unha sala, o levar un Ujú. festival e tal, conleva moitísimo traballo, pero sí que é verdade que como músicos hai cousas que directamente xa non só por dar un bo show, senón que pola nosa propia seguridade. Sí. Ou seja, por exemplo, o tema de que haya buena toma de tierra. Ou seja, a ver, é que podes morrer, sabes? No, hai cousas que son básicas, ven todos, Sí, a sí, por sí. Eu seguridade, por... levome un aparatiño que de feito foi Héctor o que mo recomendou. E é verdade que dende que o teño, en todos os sitios nos que he tocado non ten boa toma tierra. E digo, vale, é que
É que é super perigoso. Son salas que se supone que deberían telo, Pero, ¿no? sí. Pero bueno, É que se un día falásemos, sobre todo isto creo que máis debería e podería falalo son a xente que xa ten un certo, non bagaje, senón certo nivel en canto a importancia no mundo da música, que son os que deberían realmente contar estas cousas, porque o problema de que ti agora sí, contes esta sala tal, ou este festival tal, ou este sitio tal, non ten as condicións boas e poñas nomes e apelidos, o problemática é que a ti esos sitios xa van a dicir, pois non ves nin como Nuntia, nin ves como Serpe, nin ves como María Santísima. claro, Ese claro. é o problema, e lógicamente non se poden dar nomes por eso. Pero é unha cousa que, joder, deberíase tentar falar máis quen poida sobre todo e quen teña Mm, o poder de facelo con autoridade, porque ao final é a seguridade vosa, é a seguridade do público, é a calidade, porque joder, eu vin actuar a xente en sitios con condicións de sonido horribles e vinas a actuar en sitios con condicións de sonido óptimas e son os mesmos músicos no tempo que pasaron dun concerto a outro non puideron mellorar tanto e diste, claro, que igual ali sonaba mal porque o altavoz é un altavoz de fai 50 anos, falta non sei que, falta non sei canto, e tamén influe moito en como valoramos o que facedes vos. sí, totalmente. Hai cousas que non podemos controlar directamente. Pero mira, facendo Rider, eso implica que hai idea de concertos. Implica, entendo que se hai cousas igual semipechadas ou en mente ou a punto de pechar que non se poden contar porque lóxicamente non se poden contar, que xa sei como vai a cousa toda. Pero entendo, por tanto, que o que queres é poder presentar isto canto antes, poder ir gañando, porque ao final está guai publicalo, está guai que a xente te escriba de que sinten as súas cancións como propias, pero máis guai é poder levar todo este traballo que estás facendo aos escenarios. Sí, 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 sí. Teño moitísimas ganas. É do que máis teño ganas, de dicir, Pero sí, espero pronto poder presentalo. Algo, non do lugar ni nada, porque, pois non, pero do que nos podemos encontrar no directo, sen contar moito, pero que deixes aí un pouquiño de ganas para que estemos atentos a cando publiques. Vale. Uf, a ver, que podo dicir? En principio non vou a estar sola, irei acompañada con músicos, en principio. Estou intentando que sexa en Vigo. E xa con Vou eso, dicir eso. e con eso Sí, sí, cada... xa é Sí. suficiente. Eu quero que a xente o vexa. A xente que, como dicía, as torredes van a estar na descripción, que ya activen a campaniña todo e así non se perdan nada, por ir pechando xa as redes, porque te dicías tamén unha das cousas que tens que facer os artistas é crear contido, parece que hai que facer vídeos con bailes, parece que hai que facer non sei que, parece que hai que facer non sei canto. Cal é a túa relación con este mundo bueno, como afrontas ti as redes para Nuntia? É que curiosamente eu anteriormente dedicábame a levar redes sociais. É de dicir, eu estudiei publicidade, bueno, fixen un máster de tema cultural e tal, relacionado coa comunicación e así. Sí que estive facendo prácticas pois en festivais e tal, levando redes sociais e tal, pero agora cos meus proxectos é que cústame moitísimo, non me apetece nada. Ou seja, para mí creo que é o que peor levo. Curiosamente, eu dedicábame a facer iso, pero agora ao pensar non só na música, non só no técnico, nas necesidades, sinceramente, no diñeiro do que dispoño para facer as cousas tamén. Sobre todo por eso de que non teño a nadie detrás que este metendo o diñeiro. O tema das redes é que é moi complexo, porque aparte cambia moitísimo. Eu, dende que terminei de estudiar ata agora, han cambiado moitísimo o tipo de consumo. É moi complicado. Eu sí que a nivel persoal
pois sí, que teño TikTok, que estou todo o día no TikTok, no Instagram e tal, pero poñerte a gravar, poñerte a editar os vídeos, tal, por sorte a miña parella axúdame moitísimo. Con iso precisamente é co que máis me axuda. Pero é moi complicado, é un rollo. A verdade é que é un rollo. A ver, aquí pasou Marta Vidal, Mm. tamén a presentar o seu proxecto, e claro, ela dedícase ou fai tamén un contido para outras persoas. Tamén contaba un pouco isto, que ela é máis fácil facelo para outros que facelo para ela e non lle dedica tanto tempo, pero tamén un pouco polo que estás dicindo. Eu, sen estudios ni nada, eu fai tempo me preocupaba por facer as cousas de unha maneira, intentaba seguir o que tiña, o que me mandaban ou dicían, publicabas, despois eso non funcionaba, outra cousa que sí, outra cousa que non, e ao final, claro, o problema de todo das redes é que si ti te obligas a facer vídeos para o teu proxecto que lle dedicas moitas horas con todo o que tens que dedicar a outras cousas e despois ainda por riba publicas unha canción, a canción non ten X visitas, publicas o vídeo tampouco ten X visitas, publica non sei que, tampouco ten X visitas, e o faz o contido o creas un pouco obligada, ostras, tamén ten que queimar. Eu creo que aínda que é certo que se non creas tanto contido, non faz non sei que, pois igual é problemático. Pois igual sí, pero todo o que fagas que sexa máis orgánico e máis natural para que polo menos non Sí. haxa un agobio con eso tamén, que xa bastante hai. É que ten que ser, no meu caso, teño claro que ten que ser orgánico, porque senón é que non sería eu. Non sería... Non é obxectivo. Neste caso do meu proxecto, e respeto un montón que haberá xente que sexa o prioritario, tal, no meu caso non o é. Nin Lógicamente, creo que o vaya a cada ser. un fai o que quere, despois tamén é certo que hai xente que o tema bailes, o tema que non sei que, o tema non sei que, digo bailes porque o máis parece que Sí, é sí, obligatorio. Que lle mola facelo e oye, se che mola, genial. pa diante. E se non che mola, pero o eres capaz de levalo, pois, oye, Sí, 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 lógicamente, sí. como sempre digo, e menos eu no meu caso, que non teño estudios ni información e as miñas redes non son exemplo de nada, non son quen para criticar nada, son comentarios sempre e despois cada un, oye, que faga Claro. o que queira e moita sorte con todo o mundo, dende logo, que o importante é facer as cousas e xa está. O importante é facer Sí, sí, o que sexa. tal cual, depende do proxecto, da persoa, de moitas cousas. Mira, por ir rematando, vouche facer xa as últimas preguntas, non sin antes deixarte xa a invitación feita para que cando vaya a salir o traballo completo, pois volvas por aquí para que o presentemos, para que xa falemos das cancións, xa con todo fora e xa, oxalá, con algún que outro concerto en riba, pois tamén para contar como foi esas experiencias, así que o convite xa está feito, aparte se a cousa vai como creo que vai na próxima tempada, bueno, en fin, molaría moito que volvas a como vai a ser. E vouche facer as últimas preguntas, porque, claro, aquí Mm. nomeamos a Héctor, nomeamos a Monte da Pena, nomeamos a Callejo, nomeamos a Mai Platerías, nomeei a Leria, a Laura, La Montaña, claro. Pero eu quero que me recomendes música. Vamos a obvialos a elos, a todos Vale. estes proxectos, porque xa os nomeamos ou non, ti fai o que che apetezca, Ujú. pero recoméndame 2, 3 proxectos que sexan imprescindibles agora mismo para ti, que sexan como os que están marcando a túa vida, non tanto que inflúan no teu proxecto como Nuntia, senón que simplemente, bueno, sexan cancións ou sexa música que está sendo como salvadora para ti mismamente. Vale, eu creo que se podo, só vou dicir un artista barra banda Vale? que chamase Paris, escríbese, non sei se a coñeces, pero escríbese como a cidade, París, pero en vez de unha A e unha V. Vale. E no meu caso foi a inspiración máis grande, a referencia máis grande do meu disco, sobre todo o último disco que sacou, que chamase Evergreen. É unha banda estadounidense. Sí, ela. Vale, É unha banda, pero realmente é unha chica. Sí, vou dicir a ela. Porque recomendaría, pois eso, a Héctor, a Laura, a todas claro, estas persoas. fíxenche
Fixen censura e xa te jodí a resposta, claro, xa... Claro, claro, así no. No, pero sí, sí, sí. Vale, pois nos quedamos con eso e xa para rematar, vouche facer o test psicolóxico que teño eu aquí na canle para saber se eres unha persona psicópata ou non. Oh, vale, Con vale, todo qué o guay. respeto Qué guay, me encanta. con todo o respeto ás profesionales, porque claro, aquí viñemos de nomear con todo o respeto, pero que quede constancia que este test psicolóxico non é unha estupidez, porque está baseado en estudios que eu contratei a universidades como a de Betanzos, a Universidade de Malpica e a de Finisterre, entre outras tantas que eu lle paguei cartos para que ali me fixeran, oye, esta é a resposta correcta, esta non, este marca este porcentaje. O sea, isto é unha Vale, cousa totalmente con estudios e comprobada científicamente. Son vale, tres vale, bloques de preguntas, así que vouche facer o primeiro. Tes que vale, cear. soy- Tes que cear, porque é un vicio que temos os humanos, normalmente nos gusta cear, pero na túa casa, única e exclusivamente tes cereales con leite. Calquera tipo de leite, non hai problema ningún, calquera tipo de cereal, para todas as condicións de saúde ou os gustos Mm, culinarios ou creencias que cada un poida ter, non pasa nada, todo o que se adapte, pois cereales con leite. Ou tes outra opción, que é ir a un bar onde van facer a túa comida favorita con dous condicionantes. Tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial, que eso é certo que normalmente aos galegos nos dá un pouco igual, e despois o lugar en cuestión vai facer a túa comida que ti a vas a ver e vas a ir a comida tal cual ti a queres comer, valga a redundancia, pero as condicións higiénicas do sitio digamos que son un pouco cuestionables. É dicir, ti vas a ver ratas por ali bañándose nas sopas, vas a ver cucarachas, vas a ver unha cantidad de hormigas interesante, a comida que ten que estar conxelada, pois leva 7 semanas fora, o que parece verdurita igual é mo, bueno, estas cousas así, pero a túa comida favorita, que prefires? Buah, os cereais, Sen sen duvidalo. dúbida. O sea, é que xa non só polo tema de que daríame pereza sair, senón que o tema da hixiene é que non podo, ou seja, nin de coña. Non, os cereais. Pensaba que me ibas a preguntar se poría antes a leite ou os Ai, cereais. no, date porque esa é a outra pregunta que ven agora. Ai, vale, me van a funar, vale, Porque vale. ti vas, depende da resposta, hai un camiño que recorrer. Entón, ti Vale, dices vale, vale, cereal vale. con leite e Ya entendo. agora, por tanto, ven esta pregunta que vai primeiro, cereales ou leite? É que me van a funar, pero no meu caso a leite. Vai antes. Sen duvidalo. Sen dúbida, sí, sí, sí. Vale, vale, bueno. Aí queda a resposta, despois dou o resultado. Vale, vale. Siguiente pregunta. Quede tamén hora de cenar. Estás ca tua xente, estás minimamente aí un día de grabación con Héctor, está Laura, está a tua parexa tamén por aí, está Mai, está todo o mundo por aí, pedes unhas pizzas. E vos ides de festa. Vos ides aí a algún concertiño, ides a, por exemplo, a ver un concerto de Callejo, por meterlos aí a todos na historia, Guai. e despois vos ides a tomar algo de festa. Tomades algo, Mm. igual destas bebidas espirituosas con xeo que poden un pouco que volves tal, porque o ron, o whisky e demais non é o problema sempre está no xeo. Ti volves, bueno, de madrugada, primeira hora da mañán, sobrou pizza da noite anterior, chegas Mm. con fame, contemplas comer esa pizza, Sí, por suposto. vale? E como comes esa pizza? Fría ou a quentarías? Uf, fría. Sen duvidalo tamén. Dúbidas, O sí, sea, sí, sí, sí. ao nivel Non hai de problema. primeiro vai a leite, pois mesma capacidade de decisión con isto, frías en... Sí, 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 non hai problema. Vale. Tamén he de dicir, depende do que sexa pizza. Xa empezo a dicir depende, pero direi fría. Vale. Pois fría. Última pregunta, tortilla de patacas. Con cebola, sin cebola ou é algo indiferente que podes comer perfectamente calquera delas? Buah, é que creo que coa comida son super funable. Ou sexa, non me importa, pero prefiro sen cebola e moi feita. Creo que normalmente é como que a xente prefire o contrario, pero O sea, a seguinte pregunta cebola, sería si sería moi feita, estilo Betanzos ou punto intermedio, no teu caso sería xa un mazacote deste máis ladrillo que sí, outra cousa. un ladrillo.
Un ladrillo, sí, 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 sí. Como a carne, que eu no meu caso como carne, super feita, super feito todo. Vale, pois ditas as respostas. É sorprendente porque creo que non é a primeira vez, pero é das moi poucas veces que unha das respostas que diches se dá nesta conversa. O resto, Mm, máis ou menos, están igual. Pero vamos a mm. comenzar polo que ti dicías que te iban a funar, que era Sí, esa sí. leite que vai primeiro, te querías os cereas con leite, lóxicamente, tes cereas con leite, para que te vas a ir a ningún lado? Xa, nin chuvia, nin cucarachas. Estás na casa, tes comida na casa, para que te vas a mover? Moi boa decisión, eso fai unha persona que non é psicópata, e claro, ti dicías, leite primeiro. Pois teño que dicirche que eso é dunha persona que non é para nada psicópata. Porque sempre, e quen te fune son os maiores psicópatas que existen no mundo, porque Amo. sempre vai primeiro a leite. Eso é así e o din os estudios. Siguiente pregunta. Pizza. A pizza, sempre cando chegas de noite, é unha comida moi válida e moi adecuada. Eso está correcto. Despois, ti dicías, con toda a seguridade máis, ainda que había algún pero por aí, pero bueno, ao final a resposta era fría. Pois, teño que dicirte que moi ben tamén, porque as persoas que non son psicópatas queren a pizza fría, porque as persoas psicópatas son as cales, sexa a pizza que sexa a condición que sexa, collen a meten no microondas. E iso é o peor que podes facer. E agora ven o punto no que hai a resposta que moi poucas veces se deu aquí na canle, que é a tortilla. Tortilla, en principio, dache igual, con ou sin, pero prefires que sexa sin, e o punto no que acabas de gañar un 30% de psicopatía é que prefires a tortilla feita, moi feita de feito. Mm. Cachis. Pero teño que dicir unha cousa, como sempre digo, a persona que é 0% psicópata, un pouco de Ya, no, psicopatía. Perfecto non hai nadie, entón, bueno, no. a tortilla moi feita, non pasa nada. O Se resto está ben. admite. 30% de psicopatía, así que nun tía un 30% de psicopatía, na porcentaxe baixa, aparte últimamente pasou por aquí alguén, e algunha que vai vir despois, que cuidadito o que se vai a vir aí de xente, así que nin tan mal. Ah, bueno, bueno, estoy sorprendida, ¿eh? Esto, Pensaba que... ti, a túa terapeuta, calquera persona que che diga, ti dille que non eres psicópata, porque eu dixe, Muy aquí en bien, Rincón de Daniel, ti fixestes un test que deu que eras un 30%, pero eso realmente como non ter nada. Así que non eres psicópata. muy bien, muy Digan o bien. que che O sea, digan, non o eres. a psicopatía tampouco é polo da cebola. No. Buah, As, buah, vale, vale, genial. É que xa teño argumentos para cando a xente hmm. se enfada No, no, moito. a cebola non pasa nada, non hai de feito aí a xente se enfada moito e non hai problema. Con sin non hai fallos, non hai fallos en eso. Sí, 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 sí. Así Vale, que vale, vale. queda feito e Perfecto. podes usar isto para debatir con Que ben, lógica que ben. ademais. Grazas, grazas. Moi ben. Pois mil gracias por ter pasado por aquí, convidar a xente que escoite El Templo, que escoite esa nova canción que ven con platerías, que escoite ese disco que vai a vir no futuro, que escoite todo o que poida vir, que este atenta a eses directos que poidan, oxalá, chegar moitos directos non só a presentación, senón que poidan ir pasando cousiñas despois. De verdade, mil gracias por ter pasado por aquí, espero que pola túa parte fose un momento, por menos a mitad de divertido ameno, como foi para min. Sí, foi un placer coñecerte e facer esta entrevista, que é a miña primeira entrevista do proxecto. O sea. Sí, Eu sí, sí, sí. solo digo unha cousa, isto que vou a dicir son datos. A primeira entrevista de Leria foi aquí nesta canle. Sacaron unhas cuantas músicas, actuaron no Fide Vilalba, actuaron en bastantes sitios e pouquinho a pouco gañaron recoñecemento. Casualidade? Posiblemente sí, pero el dato eu o deixo aí e duns aniños volveremos a falar, bueno, falaremos antes, pero uns aniños veremos que seguro que vai a pasar o mismo ou incluso mellor. E a xente que viu isto, invitarlle a que siga o teu proxecto moi de cerca, que escoite, se non escoitou esa primeira canción, que vai a escoitar El Templo xa, como dicía, este atento a todo o que se vai a vir, esta é a túa casa para todo o que precises, queiras, máis alá de que veñas a presentar o disco máis adiante, e a quen puido coñecerme aquí, a min, gracias a ti, que alguén que chegou por aquí e non sabía da miña existencia, dicirlle, eu tamén non teño cancións, pero teño moitas conversas publicadas
269 para ser exactos. Non hai que verse todas. Non é necesario, son moitas horas aquí falando, non importa. Simplemente collede xente, mirade o radar con tal proxecto e de escoitar na vosa plataforma digital favorita ese proxecto que estou seguro, por lógica máis que nada por estadística, de 269 conversas ides encontrar máis de un proxecto que vos vai a encantar. Así que, vémonos na próxima charla, pero sobre todo, onde nos vamos a ver? Onde haxa música en directo. E se esa música vai a ser a denuncia, pois xente mellor que mellor. Ata a próxima conversa. Chao, chao. Muchas gracias, chao.